Pareceme carísimo. O sea, é que non deixa de ser un chocolate que si dis, pois é un chocolate dunha calidad excelente ou tal, pero é un chocolate normal, non chegan a ser nin chocolates puros tampouco e están nos precios desorbitados. Seguro que moitos empezaron xa a mercar produtos pro Nadal e decataríanse do moito que subiu o prezo do turrón de chocolate. Unha das marcas máis populares pasou de 3 a 5 euros en apenas 5 anos. O prezo do turrón de chocolate disparase este ano. Un dos máis consumidos entre os españois subiu un 88% no último lustro. Marca o seu máximo histórico e sitúa o prezo da tableta nos 5 euros. Caramba. Oh, ¿a 5? Pues non nos vamos a poder comer este ano. É bastante fuerte. Para unha cosa que, bueno, ser de Nadal, pois a todo o mundo lle gusta e cómpralo con ilusión. Pero non me había fijado que había subido tanto, eh? Este Nadal chega con prezos nunca antes vistos e todo pola crise do cacao. Un produto que no 2024 acadou prezos históricos na bolsa neoyorquina, unha das de referencia na venda de cacao en orixe. A tonelada chegou a comercializarse a $10.000 cando o seu prezo rozaba os 3.000. Levan cacao, pero que porcentaje de cacao levan? Entonces, realmente esa subida é polo cacao que leva unha mínima parte ou é cousa dos fabricantes que lles dá gana de subir, non? Porque non é un chocolate 80% nin 70%, a maior parte leva manteca, leva leite en polvo, non sei que. O turrón de chocolate tampouco se libra da reduflación. As tabletas de algunhas marcas pesan ata un 11% menos. Non o percibes. Non te sacan unha onza, porque aí sí que lo notas. Pero se te lo hacen máis finito, tampouco tú... Realmente ti estás pagando máis por menos cantidade. Nestes últimos meses, a tendencia alcista do prezo do cacao parece que chegou a súa fin cun reaxuste dos prezos á baixa. Haberá que esperar o Nadal do ano que ven para ver se esta baixada chega finalmente ao consumidor.